La elección del escenario no es casual, con la escultura de Castelao de fondo. Se presentaba esta mañana oficialmente la candidatura del BNG por la provincia de Ourense con Tareixa Paz como cabeza de lista. La única razón de ser do Bloque Nacionalista Galego é Galiza. Galiza é tamén a única razón de ser de todos os homes e mulleres que integramos a candidatura que hoxe vos presentamos e proclamamos que o único interese que nos move é defender os intereses dos galegos e das galegas. El BNG se presenta como garantía de un nuevo tiempo político en Galicia. Jorquera pidió la movilización de la sociedad y su participación. Aseguró que Núñez Feijóo no ofrece ni solvencia ni estabilidad después de haber fracasado con su gobierno al frente de la Xunta. Creo que xa hai moitas evidencias de que as políticas de recortes o único que conducen é a máis recortes. Xa hai moitas evidencias de que as políticas da dereita non serven para sair da crise. A dereita simplemente sérvese da crise como pretexto para impoñer o seu modelo.